rimas, everywhere con there's. Molamos. Ben, temos que anunciarvos que xa se venderon varios libros, aí vedes os ocos, e iso é grazas a vos. Sí, e coas vosas aportacións tamén faremos camisas xeitosas como na campaña anterior, pero con outras imaxes. Sí, Bolsas de tela tamén faremos. Estes serán bolsas de tea, do Mago de Oz. E claro, este libro, que maravilla, con ilustracións de Iván Sende. Sí, ilustracións de gran nivel. Non debo rir cando digo de gran nivel. Pero eso cortamos. Sí, de gran nivel. Grazas a vos. Vai chegar